Señor Moreira, para ser una pérdida de tiempo, fixo usted la intervención más longa de todo el debate de este punto. Además, estuvo aprovechando para hacer un meeting diante do público que lle trouxo a empresa. Parece ser que ante a proximidade dun congreso provincial, de candidaturas electorais, etc., ten que vostede estar facendo méritos. E foi o que veo a facer hoxe aquí. Méritos para o Partido Popular e méritos tamén diante de ENCE, xa no pleno pasado, de preparar unha bonita intervención. En este, pois ven vostede a eso, a facer méritos. Entre as persoas que vostede nomeou de Pontevedra, hai unha que é fillo adoptivo e predilecto a título póstumo desta cidade, que desde logo debería darlle vergonza. Porque esa persoa foi asesinada por defender a democracia. Vostede menciona a Alexandre Bóveda e despois de que Pontevedra sempre foi unha cidade amable. Non, non. Pontevedra é hoxe unha cidade amable. Pero non o era cando se instalou. Non o era cando se instalou ENCE no franquismo a bayoneta calada. Os mesmos que asesinaron a Bóveda. Polo tanto, debería usted ter conta do que dixo. E agora, Mariano Rajoy, digno herdeiro desa tradición, concédelle 60 anos de prórroga á empresa. Regálalle a ría de Pontevedra por 60 anos, acompañada de miles de millóns de euros. Eso é o que fixo Mariano Rajoy en Pontevedra. Modificar a lei de costas. Vostedes fala da autorización ambiental integrada. É certo, o Consellería de Medio Ambiente, presidida por Pachi Vázquez, deulle autorización ambiental integrada. E recorde as declaracións do señor Lores, que traicionou a Pontevedra. Porque foi o que dixo Lores, traicionou a Pontevedra coa concesión de autorización ambiental integrada.